Gracias, presidente. Buen día a todas y a todos. Ben, o sistema de lectura única ten carácter totalmente excepcional, configurándose por las normas procedimentais como un procedimiento legislativo especial. A técnica de lectura única caracterízase por la supresión de determinados trámites da fase central del interlegis común, que supón lógicamente una serie de consecuencias: imposibilidades de presentación, debate e votación de enmiendas que habitualmente ten lugar en comisión. Esta limitación tradúcese na imposibilidad de presentar propuestas de modificación ao articulado. Restricción no exercicio do derecho de participación das minorías parlamentares. Desaparece a posibilidad de negociación e transacción política sobre o texto originario. Esta restricción afecta a facultade legislativa dos deputados e deputadas da oposición no que se refire a posibilidad de presentar enmendas e participar no seu debate e votación. Converte a Cámara, ademais, nun órgano con unha única función de aceptar ou rexeitar o texto legislativo proposto polo Goberno. En consecuencia, resulta evidente que a elaboración de normas a través dun procedimento especial producirá unha reducción de posibilidades de participación dos grupos da oposición na tramitación legislativa. Por iso, a súa aplicación debe estar reservada para as materias ou textos de escasa transcendencia política ou ampliamente consensuados entre as forzas políticas. Trátase, pois, dunha técnica procedimental a través da cal se pretende conseguir unha resposta rápida do Parlamento ante propostas legislativas que non presentan grandes dificultades para consensuar ou acordar a súa aprobación, axilizando os trámites procedimentais. Pero, evidentemente, este non é o caso. Nin estamos a tratar un tema menor ou intranscendente, nin este proxecto de lei é froito do diálogo e o acordo entre as forzas políticas con representación neste Parlamento. Estamos a falar dun proxecto de lei que pretende legalizar o ilegal baixo a declaración de proxecto como urxente ou de excepcional interese, sen definir ni limitar que proxectos poden ou non deben ser considerados urxentes ou que requisitos deben cumprir para ser considerados de excepcional interese. Este debate si ten moito calado político, xa que estamos a falar non só de grandes proxectos empresariais ou económicos, sino tamén estamos a falar de medio ambiente, de dereitos sociais, de vivenda, de participación cidadá. Polo tanto, estamos ante unha actuación do Goberno que entende a maioría absoluta como dereito a exercer o totalitarismo na súa actuación política, negando o dereito a participar á cidadanía a pesar das leis propaganda como a de participación pública ou a de transparencia do Goberno. A tramitación polo procedimento de urxencia deste proxecto de lei é o resultado da negativa do Partido Popular a acordar coa oposición unha saída ao conflito creado pola sentenza do Tribunal Supremo que anulou a presión de Vigo. É unha utilización fraudulenta do regulamento, xa que tivemos oportunidade de chegar a un acordo durante a tramitación da lei do solo. Pero o Partido Popular non quería un acordo que dese resposta aos proxectos estratégicos que podan estar en perigo na cidade de Vigo. O Partido Popular o que pretende e vai facer é utilizar a súa maioría absoluta para deixar sen efecto a lei do solo que se acaba de aprobar cando a administración local, autonómica ou estatal decidan que un proxecto ten excepcional interese e urxencia. É evidente, entre estes proxectos urxentes ou de excepcional interese non están os dereitos das persoas, porque a Xunta entende que as persoas non son de excepcional interese para a sociedade. Unha fraude democrática que pretende legalizar o ilegal, pondo en perigo o medio ambiente e negando o dereito á participación cidadá. Un xenque en branco urbanismo que tantas e tantas denunzas, sentenzas e pelotazos ten provocado no noso país. Un xenque en branco para esa área que deu lugar aos máis graves casos de corrupción no noso país que estamos a vivir. Polo tanto, pensamos que este proxecto de lei ten que ser modificado, ten que
Foi unha pena non acordar durante a lei do solo. Estamos agora ante un decretazo metido de alguna maneira como proxecto de lei en lectura única que espero se xa retirado. Hai enmenda incluso a totalidade do propio Partido Popular, o cal demostra que isto non era un tema de lectura única porque nin siquiera o Partido Popular está de acordo co goberno do Partido Popular. Nada máis, moitas gracias. Gracias.